O Concello de Ribeira instalará tótems informativos en todas as parroquias para dar a coñecer os recursos e programas do Departamento de Servizos Sociais. Con esta campaña de dinamización buscan chegar a máis poboación divulgando as distintas áreas nas que traballa o plan comunitario. Garantizar y facilitar que toda la población disponga de la información necesaria de los servicios sociales comunitarios. Conocer nuestro departamento y las áreas y los recursos sociales. Y difundir toda la información a toda la población. Para realizar esta campaña vamos a proceder en distintos lugares de nuestro concello, en lugares de gran tránsito de población. Hemos colocado y vamos a colocar unos tótems con unos dípticos para que todos los ciudadanos y ciudadanas puedan recoger y enterarse un pouco máis de los servicios comunitarios. Ao mesmo tempo, con esta campaña, o Concello busca detectar as posibles necesidades existentes no municipio para atender a aqueles colectivos máis vulnerables a través de programas específicos. Temos que salientar o servizo de apoio e educación familiar, servizo tamén de vivenda alternativa ou o programa de exclusión social co que pretendemos chegar a moitas persoas que neste momento o están pasando mal. Ademais destes servizos fundamentais que poden ser máis coñecidos, prestamos outro tipo de servizos como de cooperación e solidariedade social en colaboración con outras entidades de tipo social do noso concello coas que pretendemos que ningunha persoa do noso municipio quede atrás. As columnas informativas dotadas con dípticos instalaránse inicialmente nos centros sociais e culturais de toda a parroquia, así como en diversas instalacións públicas de Ribeira, entre elas o Centro de Información á Muller, o Auditorio, o Museo, o Centro Cultural Lustre Rivas ou o Complexo Deportivo da Fieiteira.